E, o paso do tempo o que incrementa o valor de pezas como esta. Este reloxo é a pieza máis antigua de que teño aquí na exposición. O reloxo de mediados do século XIX forma parte da colección de antigüidades coa que o anticuario de Río Torto acudiu este ano á Feira do Ponte Nova. Vivir con moebles é bastante difícil porque son moebles moi aparatosos que pesan e incómodos de descargar, volver a cargar, sempre se deterioran. E dá bastante traballo. Considero que é un éxito para a Ponte Nova dispoñer da cantidade de muebles que os anticuarios trouxeron a esta feira. Cada un dos obxectos postos á venta na feira forman parte da nosa historia. Aquí temos unha serie de pezas de Sargadelos, da chamada Terceira Época, que corresponde aos anos 1845-1862. A teteira de Sargadelos, tamén da Terceira Época, ten aquí o sello, é unha teteira característica porque é bicolor. É bicolor porque, fijámonos, ten un color distinto todo ao redor e logo o que é a tapa é un color gris tirando a negro. Non é moi normal en Sargadelos que fagan pezas bicolores, pero esta é unha delas. É da Terceira Época tamén, do ano 1845-1862, ou qualquer dicir que ten uns 160 cerca de 160 anos. Outros facilítanos unha viaxe ao pasado. Este é un arcón de viaxe, chamábase, dos emigrantes que foron para América. Usábase para levar os enseres deles, a roupa, porque non pasaba, a madeira de cedro, non pasaba a humedad para dentro. Antigüidades e artesanía conviven dende hai 7 anos na Feira da Ponte Nova, outro dos alicientes para os visitantes. Nos gusta, solemos recorrer así as feiras, sobre todo de artesanía, que ainda non a vimos, e de antigüidades tamén, o que pasa é que bueno, non suelen ser por aquí moi comunes. Así pequenía como esta non suele haber. As que teño visitado son as máis pequenas. Ademais de chegar ao público o seu labor, as demostracións en vivo propician o intercambio de experiencias. Os materiales, aunque non sean os mesmos, moitas veces as técnicas coinciden. Porque, por exemplo, o azabache e a madeira está bastante relacionado, incluso en o tipo de herramienta que se utiliza. Nosotros con o azabache, moitas veces para desbastarlo, hacemos o mesmo. Lo que pasa é que, bueno, utilizamos outro tipo de herramienta, entonces sí que lo controlamos tamén con a inclinación dos buriles. Na Casa da Cultura, unha trintena de artesáns do noroeste peninsular exhibiron as súas creacións. A cestaría e as navallas de Taramundi xunto ao posto da olería de Buño foron dos máis visitados. É a única maneira de promocionarse, claro. É dicir, é vindo ás feiras e darte a conocer. A feira é un esforzo grande tanto para o Concello como para a Diputación Provincial, que tamén é colaboradora económicamente na feira. Creemos que é un impulso moi importante para intentar asentar población no rural que cada vez está máis complicado. O que sí, esta feira sempre deixa un bo sabor de boca, con produtos exclusivos.